Un dos produtos estrela da Mancomunidade do Salnés son as súas rutas xacobeas. Para conseguir que máis peregrinos se decanten por estes camiños, o organismo comarcal realiza diferentes iniciativas para poñelos en valor e dalos a coñecer. Con este obxectivo, a Mancomunidade presenta o novo spot da variante espiritual. Captar o peregrino que está organizando, a persoa que está organizando facer o Camiño de Santiago e captar a súa atención para que faga a variante espiritual. Non? Cando unha persoa pensa facer o camiño, pensa facer un camiño que lle transmita, non? E neste caso, eu creo que este spot vai acabar o obxectivo e aquelas persoas que estén pensando nun futuro facer a variante, que facer o camiño, van a optar pola variante e do que se trata, non? Pero este spot, que estará disponible nas redes sociais e en diferentes albergues do Camiño Portugués, tamén busca atraer aqueles peregrinos que xa comezaron a súa viaxe. Sabemos que iso é máis difícil, porque cunha persoa, cando organiza o camiño, xa ten claro por onde o vai a facer, pero sí que se teñen dado casos e se temos constancia na Mancomunidade que a última hora a xente muda o seu traxecto e fai a variante porque sabe o que vai a cadar nela, o que vai a topar e o que vai a sentir, que é do que se trata este spot, non? Son os alumnos do Obradoiro de Promoción Turística da Mancomunidade do Salnés os que se están a encargar da promoción da ruta, desprazándose a Portugal para repartir máis de 1.500 trípticos da ruta entre as oficinas de turismo e os albergues. A campaña de promoción que estamos levando a cabo, estamos indo a albergues e oficinas de turismo, dende Ponte de Lima en Portugal, pasando por varios concellos de por ali, e tamén en varios concellos do sur de Galicia. Estamos repartindo material promocional, ademais de informar un pouco tamén a xente tanto dos albergues e dos oficinas de turismo como os peregrinos que nos atopamos. Neses puntos aos que se desprazan, os alumnos non só deixan información da variante espiritual, senón que comparten a información da ruta con outros peregrinos para que continúan promocionándoa con outros camiñantes. En este caso, decidimos entrevistarlo para ver un poco también la opinión de qué piensa el peregrino sobre la variante. Este peregrino en particular venía de Milán y no conocía la variante, pero le pareció muy interesante. Nos lo encontramos en Rubiáis y dijo que se iba a encontrar con otros peregrinos en Tui y que les iba a comentar para hacer este camino. O sea que les pareció súper interesante la idea de tomar un barco y hacer ese camino por mar. O spot está realizado en 4 idiomas, galego, castelán, inglés e portugués. A Mancomunidade agarda que coa celebración do ano xacobeo moitos peregrinos opten por percorrer os camiños do Salnés.